Primeiro, quería resaltar que eu creo que é evidente que a Fundación está a facer unha labor importantísima e a xente que aí traballa, ou a persoa que aí traballa, por garantir unha oferta cultural variada en toda a comarca, variada na comarca no conxunto das cousas que se fan, pero tamén nos espazos nos que se desenvolven. Nos desde a Rúa dar as grazas porque esta primeira actividade que está programada para, como acaba de falar Ana, para o próximo sábado 29 se vai a desenvolver neste concello, concretamente, como dixo Ana, tamén no Centro Cultural Avenida, e logo todo o que ven detrás que tamén mencionaron tanto Miguel como Aurelio. Eu, sin máis, animar a xente de toda Valdeorras a que participe destas actividades, a que se imbúa da cultura desta comarca que temos moita e moi rica e moi diversa, e que participe todo o mundo na medida das súas posibilidades e dos seus intereses, porque nos pode non interesar moito unha actividade, pero seguramente que noutras sí que atoparemos un punto de interés. Eu nada máis, non sei se tedes algunha cuestión.